Hoxe 13 de setembro, son as 8 da mañá e estou a despertar en Santiago de Compostela, no lugar que desde hai un mes é o meu fogar. Agora vivo só, estou a piques de acabar a carreira e de comezar a traballar. Cando comecei este canal do YouTube, tiña 17 anos, estaba a piques de acabar bacharelato e agora mesmo teño case 23, estou a piques de acabar a carreira e de comezar a viver independente. É engraçado porque algunha xente cando ve isto pensa que é un aire acondicionado, mas é un microondas. Por que hai un microondas suspendido no medio da parede no meu novo piso? Pois non o sei. Os escarabellos no antigo Exipto eran usados como amuleto, porque se cría que todas as mañás, cando o sol saía polo horizonte, era porque realmente estaba a ser empurrado por un escarabello. Así, estes bichos significaban un pouco como o ciclo eterno de vida, morte, e así en bucle. Eu só teño 22 anos, mas se algo me ficou medianamente claro deste tempo que levo a viver é que todo muda. Todo está sempre mudando, avanzando. Algúnas cousas morren, outras viven, mas se hai unha soa certeza na vida é que iso, todo está a mudar. Eu neste tempo, a verdade é que perdín amigues, gañei outros, deixei de ir a sitios, comecei a ir a outros, mudei rutinas. Por exemplo, xa non teño tanto hábito de leitura como tiña antes, mas sí que comezo a ter algo máis de hábito de ver filmes. Eu penso que se hai algo importante entre todas estas mudanzas é que estou comezando a permitirme ir algo máis lento, a facer as cousas menos polo algoritmo, menos pola validación, senón máis porque a mí me apetece. A miña nai regaloume este escarabello para darme sorte. Sorte nesta nova cidade, que para min é Santiago de Compostela. Sorte neste novo fogar, diría que só, mas tamén acompañado por toda a xente que teño a sorte de querer e que me ven acompañar a habitalo, aínda que sexa só durante unhas horas. Sorte tamén para este novo traballo, performando un pouco a adultez na cooperativa Maos, e sorte en xeral nesta nova vida, que como toda a vida continúa a ser mudanza, deixar cousas atrás, comezar outras novas. E sí, parte de mudar e deixar cousas atrás, mas eu non quería que con toda esta mudanza tan grande tú ficases atrás no proceso. Así que se te apetece acompañarme, hoxe vou ir ver un concerto de Pablo y los Ciervos Dorados. Por iso madruguei tanto, porque agora teño que coller un tren na estación de Santiago de Compostela, que agora se chama Daniel Castelao tamén, por certo. Ese tren deixame en Pontevedra e ali recolleme a miña nai e o meu pai para ir a Bueu. Se me queres acompañar, podes ficar neste vídeo que vai ser como un vlog en 3 partes, mas tamén vai ser unha excusa para falarmos un pouco, que levamos moito tempo sen vernos. Vai ser un vlog estruturado en 3 actos, mas sen necesariamente moita estrutura, porque se quero voltar a YouTube, tamén quero que sexa dun xeito natural. Non quero voltar polo algoritmo, non quero voltar pola validación, quero voltar para estar un anaco aquí contigo, porque penso que ambos podemos desfrutalo, e que mellor que comezar sendo honestes, improvisando un pouco, deixándonos levar. Se ves comigo o concerto, prepárate, porque eu xa teño que ir marchando para coller o tren. O grupo que vamos ver chamase Pablo y los Ciervos Dorados, e aínda que para ti se cadra este nome é algo novo, é a primeira vez que escuitas, para min son unha banda maravillosa, a verdade é que son dos meus grupos favoritos últimamente. Pablo y los Ciervos Dorados, en resumo, son un grupo emerxente de Pontevedra. Eles din que o que fan é rock frondoso, e a súa música, sexa o xénero que sexa, está a acompañarme moito nestes últimos tempos de mudanza. Para min, escoitar as súas canzóns é un pouco como esa sensazón de tomar unha caneca de té quentiño na casa, despois de chegar enchoupado da choiva. Pablo Corbillón, Elena Corbillón e Mollín fan, como lin por aí, cancións para cantar moi baixiño ou moi alto sobre plans de outono, como beber viño, odiar, seguir un cervo dourado e voltar a casa con quen amas. O de voltar a casa, por exemplo, conecta perfectamente co que estou eu facendo agora, voltar coa miña nai e co meu pai para ir a un dos seus concertos. E tamén podo dicervos que son da xente máis simpática, con letras máis chulas e sons máis interesantes e ben gravados que coñezo agora mesmo.
Así que nada, deixo-vos un pouco coa súa música para que saibades como tocan, como son as súas canzóns e tamén poidades despois vos pola vosa conta escuitales se vos apetece. He abrazado a un amigo y le he contado un sueño. Tengo sueños, pequeños sueños, y son importantes, y sé que lo son. Y he trabajado casi todo el día hasta llegar a casa, contando las horas, 1, 2, 3, 4 horas, 5, 6, 7, 8 horas, 1, 2, 3, 4 horas, 5, 6, 7, 8 horas. Veo un hilo que se une entre ayer y mañana. 1, 2, 3, 4 horas hasta llegar a casa. Porque hoy he visto un nido de estorninos en una rama. Quiero vivir. A verdade é que tamén gosto de Pablo e os Ciervos Dorados en parte polo tempo que lle deixan as súas canzóns para medrar, como quen deixa unha masa levedar. Crían unha música que non ten presa, que deixa espazo para que as letras se desenvolvan. Publicaron un primeiro tema de 7 minutos, que tamén che deixa espazo a ti, como persoa ouvinte, para escuitalo, para apresalo, para ir aos poucos asimilando toda a información e entendendo todas as expresións, todo o universo que queren comunicar. Ás veces sinto nostalgia dunha internet que eu non vivín, mais que era un pouco máis así, con ese espazo, ese tempo, esa reflexión. Cando falo con xente que leva a habitar este espazo online un cacho máis do que eu, sempre me contan como isto acostumaba a ser un lugar onde podías ler, xogar, falar con outra xente na medida en que tú decidises. Un momento en que non había un algoritmo como tal. Escuitei xa moitas historias sobre un momento en que había un montón de foros onde a xente falaba de tú a tú, como conversas na rúa prácticamente, onde tamén había xente creando conteúdo espontáneo porque simplemente topaban unha cámara na súa casa ou compraban unha cámara e lles apetecía mostrar algo porque era algo do que gostaban ou que gostaban de amosar o mundo. Un momento onde as cousas non se tiñan que adaptar tan concretamente a un formato tan estricto, a unha duración tan concreta para gostar a un algoritmo ou para que o algoritmo as potenciase. Un momento onde a xente simplemente compartía por pasalo ben ou porque lles apetecía e xa, sen pretensión de que chegase a 1.000.000 de persoas. Sei que sempre tendemos a romantizar o pasado e quero ser crítica con estas visións, mas tamén é certo que sinto unha especie de nostalgia por esa internet que non vivín e sinto a internet actual, as redes sociais actuais, como un pouco unha antítese de todo iso que me contan e de todo iso que eu gostaría que fose internet. E prometo que quero esforzarme en non ser o típico vello cascarrabias, mas é que se algo teño claro de todo este tempo é que eu non gosto das redes sociais agora, ou polo menos que eu non gosto da persoa en que me convirto nas redes sociais ou polas redes sociais. Non sei se vos pasa a vos tamén, mas até hai ben pouco eu sempre sentía que non tiña tempo para nada, que o calendario era algo que sempre me estaba inundando como unha marea de auga e que había moi poucos momentos onde realmente sentise que podía respirar, que podía descansar. E eses momentos sempre eran como un flash de sacar a cabeza por riba da auga e de súpeto xa estaba fundido de novo e era todo un estrés. Cada cousa que facía, cada tarefa que acababa, era simplemente iso, como un check nunha lista infinita de tarefas que non paraba de aumentar e que non me deixaba ter tempo para min. Non sentía o acabar unha tarefa, ou xa non unha tarefa, senón algo que eu quería facer, o acabalo non sentía unha recompensa como unha satisfacción.
senón que sentía simplemente a liberación de deixei de ter este peso e agora teño que liberarme de todos estes outros. Ao mesmo tempo, eu consultaba no meu telemóvel a miña media de horas diarias de uso e era de 5, 6, 7, 8 horas. E ao mesmo tempo eu sentía que tiña que estar aí, criando e tamén consumindo ou vendo as redes sociais todo o tempo. Senón era como se eu faltase ou se eu non existise. Vamos, que sentía que non tiña tempo libre, sentía que afogaba, que tiña moitas tarefas, mas ao mesmo tempo estaba a deixar un monte de horas en simplemente estar co telemóvel, moitas veces sen conectar co que estaba mirando e simplemente tentando consumir a maior cantidade de conteúdo para enterarme de todo, para ter algún tipo de satisfacción que simplemente era pois deixar un pouco a mente en branco ou subir vídeos para que a xente me dese like ou por algún tipo de validación. Así acostumeime a que todo fose curto, rápido, satisfactorio e non deixaba ningún tipo de tempo para estar eu en silencio, para aborrecer, porque aburrirse tamén é algo moi importante. Nos últimos momentos neste canal sempre subía vídeo cada 2 semanas, un domingo sí, un domingo non, sen importar se eu tiña moito traballo, se tiña tarefas da universidade, se tiña tempo libre para min, se me daba ansiedade, nin sequera me importaba se realmente estaba a desfrutalo. E cada vez que subía un vídeo era de novo un check na lista de tarefas e tamén un momento de mirar obsesivamente as estatísticas, de obsesionarme con que cousas funcionaban, que cousas non, que cousas chamaban a atención, como podía meter máis estímulos nos próximos vídeos para que a xente ficase máis tempo enganchada, para que chegase máis xente aos vídeos, para ter máis suscrizóns. Eu conto vos isto porque non estou orgulloso. Sei que medrei, sei que conseguín que chegase moita xente ao canal e sei que criei unha pequena comunidade, mas non penso que fose algo san. E un dos custos de todo isto foi que comecei a illarme da xente do meu redor, perdín o contacto con moita xente por estar todo o tempo pensando en facer vídeos, guionizando vídeos, creando vídeos, facendo cousas para alimentar un algoritmo para intentar conseguir unha validación que se cadra se estivese máis pendente da miña contorna e realmente facendo cousas porque eu gostaba delas, pois non precisaría buscar esa validación en internet. Isto está a ficar como super profundo e eu podía dicer simplemente que naquela época precisaba sair tocar erva e xa estaba, xa me entendíades. Chegou un punto en que lía libros para crear conteúdo. O meu tempo libre era para crear conteúdo. Todo o día pasaba o lendo, guionizando, grabando diante da cámara, repetindo escenas en bucle, editando, difundindo, e non tiña tempo para nada máis. E o peor non era iso, senón que o peor é que deixei de desfrutalo. Foi entón cando aproveitei que marchaba de Erasmus durante un curso para Irlanda e ao voltar non topei a motivación para reinaugurar este canal ou continuar con esa dinámica de subir vídeo cada 2 semanas. Porque que sentido ten subir conteúdo ás redes nun momento en que esas redes sociais están a facer que todos nos sintamos sempre un pouquiño coa auga no pescozo? É que claro, eu pregúntome constantemente se realmente quero contribuir a ese doomscroll, a que vos estexades todo o tempo no telemóvel, que vos tamén vos illedes, que vos pase un pouco a dinámica que me pasou a min. Entro no Instagram e o que vexo é un anuncio. Outro vídeo que parece ser interesante, mas que acaba por ser un anuncio. Un terceiro vídeo que é moi interesante, do que quero saber máis, mas que polo algoritmo a persoa criadora reduciuno a 2 minutos simplificados con 50 transicións e que non acaba por aprofundar nada no tema. Un outro vídeo que me descubre un filme que quero ver, mas que realmente sei que nunca verei porque as redes me quitaron a capacidade de atención, tamén me quitaron moito da motivación que tiña para facer cousas como ler libros ou ver filmes, e ademais tampouco mirarei nunca ese filme que me recomendan e que parece tan interesante porque seguramente cando faga 3 scrolls xa non me acordarei dese vídeo. E quero deixar claro que eu, como persoa que cría conteúdo, tamén caí moito nesas dinámicas. Fixen vídeos pagados que eran como anuncios. Usei clickbait, rapidez, moitas transicións, obsesioneime con esas estatísticas. Deixei que o algoritmo influenciase moitísimo o que criaba ou deixaba de criar ou mesmo como organizaba a información. Mas facelo serviume para chegar aquí agora e saber que non quero voltar a cair nese bucle, que quero romper un pouco con esas dinámicas e quero comezar a criar de novo porque é algo do que gosto. Así que neste primeiro acto quero aproveitar para deixar claras unhas cousas desta miña volta ao YouTube. En primeiro lugar, non vai haber unha periodicidade concreta dos meus vídeos.
Quero falarvos cando realmente me apeteza ou cando realmente teña algo que contarvos, algo que vos queira transmitir, que descubrín, que investiguei. Non quero roubar a vosa atención, senón xenuinamente falarvos porque realmente creo que teño algo que contarvos. En segundo lugar, teño moi claro que non quero viver das redes. Desta vez non vou facer un Patreon, non vos vou pedir diñeiro e tampouco vou buscar colaboracións pagadas activamente para este canal. Quero conservar este espazo da internet como un recunchiño no YouTube onde non veño por obriga, senón porque realmente me apetece. Isto quero que sexa para min algo que me motive a investigar e a divulgar, e non quero para nada que sexa algo que eu mercantilice. É un pouco na liña das outras dúas cousas, a terceira é que non me quero obsesionar coa perfección. Nun momento de perfección, de síntese moi artificiais, quero optar por mostrarme de xeito máis espontáneo, máis honesto, se cadra un pouco menos editado ou máis lento ou menos propio das redes sociais ou menos para o algoritmo, mas así como son eu, un pouco como está a ser este vídeo, porque tamén temos que reivindicar aburrirnos e que non todo ten que ser sempre ir ao punto e xa. Tamén quero deixar claro que este canal vai continuar a ser de divulgación cultural nun concepto amplo, porque iso me vai permitir falarvos dos libros que lea, como falaba antes, tamén de algún filme, ou mesmo de cousas como o concerto que fun hoxe de Pablo e los Ciervos Dorados. Teño moita gana de probar a facer algún videoensaio, mas aínda non sei. Realmente irei vendo a medida que vayan xurdindo as cousas e a medida que vaya guionizando e facendo os vídeos. Vamos vendo aos poucos. Coas bases xa sentadas, penso que ti podes decidir se queres ficar por aquí ou se queres marchar. De todos os xeitos, a min faime moita ilusión todas as persoas que me acompañastes neste camiño do YouTube ata agora e as que chegaredes agora novas. Eu polo de agora sí que vou ir marchando porque dentro de 3 días teño a defensa do meu TFG, o meu final oficial de carreira. Se é que consigo aprobalo, que espero que sí, eu teño confianza. É iso, que teño que preparar a defensa do meu TFG, así que se queres acompañarme nesa defensa, vamos ter que vernos no segundo acto. Se este non é o primeiro vídeo que ves do meu canal, xa notarías que estou un pouco diferente. Pode ser que me notases a cara lixeiramente diferente, pode ser que notases que o ton da miña voz mudou, e estás no certo, porque a verdade é que comecei un tratamento hormonal con testosterona. Concretamente, comecei en hormonas o 18 de xullo de 2024, así que agora mesmo levo 1 ano e 2 meses en testosterona. E iso que implica? Pois moitas cousas. Por exemplo, iso de que a miña voz mudou é completamente certo e podes notalo. Agora mesmo teño unha voz considerablemente máis grave que nos anteriores vídeos. Tamén teño máis barba, máis bigode, inda que isto vai aos poucos e non sei se a isto se lle pode chamar barba e bigode aínda. Tamén, por exemplo, hai un efecto que é que a graxa do meu corpo se redistribúe e isto afecta a que algúns sitios gañan máis graxa, outros perden graxa, mudando un pouco que é a forma do meu corpo. Por exemplo, en teoría a testosterona fai que teñas menos cadeira e tamén muda un pouco a forma da tua cara. Algo que é innegável é que agora mesmo teño moitos máis grans. E ademais de ter moitos máis grans, tamén teño moita máis calor. É dicer, non noto frío tanto como antes. Outras mudanzas máis concretas poden ser o crecemento do clítoris ou que xa non teño menstruación. Mas como hoxe teño a defensa do meu TFG e aínda teño que chegar até Lugo, mellor contoche isto polo camiño. Ves comigo? Conteiche que o meu corpo mudou de moitos xeitos, mas a verdade é que para min o máis importante, a mudanza que máis noto é que agora mesmo vivo bastante máis cómodo e vivo sobre todo sen ter que dar tantas explicacións. O que me levou de algún xeito a comezar este tratamento hormonal foi decatarme de que non podía autoexixirme un activismo constante. Eu, sitio que ia, sitio no que tiña que explicar a miña identidade, estar pedindo a todo o mundo que me tratasen en masculino ou en neutro, estar xustificándome. Ademais, como que estaba todo o tempo sentindo que eu tiña que romper eses roles de xénero, que eu tiña que demostrar que a xente trans non precisaba hormonarse para ser válida, que eu tiña que ser ese exemplo de que daba igual como fose o teu corpo, que ti podías ser do xeito que quixeses. Ao final isto consumíame moitísima enerxía e decidín priorizar a miña calma e por un momento pensar
pensar máis na miña saúde mental que nese activismo, nese romper os roles de xénero. Pensando na miña saúde mental, a verdade é que tomar esta decisión de comezar en hormonas axudoume moito, axudoume iso, a estar en calma, a non ter que estar a defensiva todo o tempo e sobre todo a reconciliarme de algún xeito co meu corpo. Non quero tampouco ter que xustificarme sobre por que comecei hormonas, é o meu corpo, é a miña decisión, mas sí que teño que facer algunha aclaración antes. Continúo defendendo o mesmo. Non toda a xente trans pode ou quere pasar por un procedimento hormonal. E ademais, eu non era menos trans cando saíra do armario e aínda non estaba en hormonas ou aínda non fixera unha mastectomía. É dicer, eu estiven 7 anos desde que saín do armario até que comecei un proceso hormonal. E penso que agora mesmo que comecei este proceso hormonal non son máis trans que durante eses 7 anos. As hormonas non te fan máis trans nin menos trans. Son só unha ferramenta que pode axudar a mellorar a túa calidade de vida. E no meu caso, penso que axudaron a mellorar a miña calidade de vida enormemente. Mas esta parte ia sobre o meu TFG. E precisamente no meu TFG recollín as mudanzas do meu corpo e da miña voz durante este proceso coa testosterona. Así que, agora que vou pasar a defendelo, quero explicarche un pouco de que ia. Sabes o que son os ritos de pasaxe? É un conceito que fai referencia a aquelas tradizóns que nos serven para pasar dun momento a outro. Por exemplo, cando mudamos de ano, cando pasamos de 2024 a 2025, hai unha serie de tradizóns que nos axudan a marcar ese paso, ou polo menos a acompañalo. Por exemplo, no ano novo é super común marcar unhas resolucións de fin de ano ou comer as uvas, e iso axúdanos a, de algún xeito, marcar mentalmente na comunidade que estamos entrando nunha nova fase, pasando dun momento a outro. De xeito algo máis individual, tamén temos os aniversarios, onde facemos festas, sopramos candeas, e iso todo axúdanos a marcar que somos un ano máis velles, que estamos pasando, transicionando a adultez ou simplemente a ser un ano máis velles na nosa vida. Eu no meu TFG o que quería preguntarme era se este conceito dos ritos de pasaxe servía para entender mellor ou para analizar as experiencias das persoas transmasculinas, como eu. Un pouco para entender a transmasculinidade desde outra óptica, para utilizar ferramentas antropolóxicas para analizar a transmasculinidade. E por que che conto isto agora mesmo neste vídeo? Pois realmente eu non quería entrar en profundidade no que foi o meu TFG, aínda que se che interesa podes deixarme un comentario e podo facer un vídeo específico contándoche o que descubrín, como o fixen, un pouco máis del. Eu faloche do meu TFG porque tiña dúas partes. A primeira delas era un pouco máis teórica, baseada en entrevistas semiestructuradas de final aberto e análise desas entrevistas, e a segunda parte era unha parte un pouco máis práctica, que consistía en desenvolver un podcast. E agora mesmo ese podcast está publicado, é accesível, é dicer, podes chegar a él a través das redes sociais. Entón, por se che interesa un pouco, quero falarche un pouco máis del. É o podcast chamado Un té con Né. De facto, se cadra non o sabes, mas este vídeo é un episodio especial, de algún xeito, dese podcast de Un té con Né, inda que estexa a quebrar co esquema dos episodios, co xeito en que fago as cousas, parecíame un xeito de celebrar que xa levo máis dun ano en hormonas e, polo tanto, de facer un episodio especial deste proxecto. E que en todo este tempo realmente non estiven fora das redes. Un té con Né foi un proxecto que estivo en activo e que me serviu para recoller a mudanza especificamente da miña voz coa testosterona. O podcast céntrase no concepto dos ritos de pasaxe e tamén é un ritual en sí mesmo, porque cada episodio sempre son 25 minutos para que ti, se queres ouvilo, teñas a oportunidade de tomar un té conmigo mentres escuitas ese episodio. Tomalo de verdade. Por iso ten como unha estrutura específica en cada episodio. Primeiro sempre temos 3 minutos iniciais para esperar que a auga ferva, para escoller a caneca e o té que vamos tomar, e mentres facemos todo iso, escuitamos a sintonía introductoria que compuxo o Eric do Pazo e tamén introducimos de algún xeito o episodio. Despois hai 5 minutos en que botamos a auga xa ferver por riba das ervas, esperamos que infusionen e utilizamos eses 5 minutos para falar un pouco das mudanzas que vou notando eu no meu corpo, na miña mente tamén, na xente que me rodea, as sensacións que vou tendo coa testosterona. Como son episodios que ao principio
principio actualizaba cada 2 semanas, despois fun ampliando un pouco, funos actualizando cada mes, e agora é un pouco máis aberto porque tiven un pouco de parón durante o verán, pois fun recollendo aí todas esas pequenas mudanzas que agora che resumín de xeito moi breve. O da voz íase vendo en cada episodio. Eu cada vez que chegaba un episodio novo tiña unha voz un pouco máis grave. Tamén falaba, se cadra, de que me aparecera un pelo novo na barba ou de cousas así pequenas, pero co paso do tempo, aos poucos, e para ir tamén eu integrando esa transición. Unha vez infusionadas as ervas, veñen 15 minutos para tiralas, para deixalo te a refriar, para botarlle un pouco de bebida de avea fría por riba, para tomalo. E eses 15 minutos eu sempre os utilizo para falar un pouco dun rito de pasaxe concreto, cada vez dunha cultura diferente ao redor do mundo. En Un Té con Né xa falamos das tatuaxes en Samoa, tamén do velorio irlandés, do solsticio de verán na Galiza, da famadíjana en Madagascar, de un montón de ritos de pasaxes diferentes, de puntos moi diferentes no mundo, mas que teñen en común que son tradizóns que axudan as comunidades e as persoas individuais a pasar dun momento ou outro. Teño un mapa con cada episodio xeolocalizado por se che interesa un pouco máis saber que países xa visitamos, que rituais falamos, por se queres descubrir algún episodio en concreto para entender algún rito en concreto. E finalmente, unha vez tomado o té, hai 2 minutos finais para recoller e lavar todo. Neses 2 minutos o que facemos é fechar un pouco todo e voltar a escuitar a sintonía tan linda que tiven a sorte de que compuxese o Eric do Pazo. Que, por certo, non o dixen, mas a capa do Un Té con Né tamén é lindísima precisamente porque puiden contar cun artista genial que é a Greta de Belius. Todas as persoas que participaron neste proxecto son persoas trans visíveis. Mas voltemos aos 25 minutos e a esa estrutura un pouco estricta que tiña. Facer os podcasts sempre de 25 minutos e con esa calma e dese xeito que pode parecer un pouco extraño, permitíame un pouco crear este ritual e sobre todo crear un espazo un pouco máis calmado nas redes. Non facer todo sempre polo algoritmo, pola rapidez, pola inmediatez, senón parar e realmente centrarnos nestas cousas que eu quería comentar, que se cadra son moi de nicho ou non lle interesan a moita xente, mas o meu objetivo non era chegar a tanta xente, senón facer algo co que eu estivese cómode e sobre todo xerar este espazo de calma. Ademais, penso que a través do marco dos ritos de pasaxe podemos decatarnos de xeito moi fácil de que a xente trans só somos unha parte máis da diversidade humana, que todo o mundo estamos sempre a transicionar dun xeito ou do outro, todo o mundo estamos a ter mudanzas constantes, estamos a buscar xeitos de acompañar, de narrar, de viver en comunidade estas mudanzas, e as persoas trans transicionamos no xénero, sí, ou transicionamos hormonalmente ou con operazóns, a veces sen operazóns e sen hormonas, mas a cousa é que todo o mundo transicionamos se cadra noutros ámbitos. E o podcast ao final foi o xeito que eu topei de acompañar a miña transición hormonal. Se queres saber máis de como foi até agora o meu proceso coa testosterona, ou se queres coñecer un pouco máis destes rituais de pasaxe de diferentes culturas, podes escuitar algún episodio do meu podcast. Eu recomendo sempre comezar polo primeiro para entender un pouco o funcionamento e despois podes escuitar calquera dos outros, non tes que ir en orde nin escuitalos todos para entendelos. Mas voltemos á miña defensa. Despois de defender o meu TFG e de que me desen a miña nota, que foi un 10 con proposta matrícula de honra, fomos celebralo, comendo. E teño que dicer que teño moitísima sorte, porque dentro destas transicións vitais, hormonais que estou a facer, a verdade é que estou sempre super ben acompañado e teño un monte de xente ao meu redor que me quere e que teño a sorte de poder querer e nada, simplemente quería destacar un pouco isto, que ás veces se nos esquecen os afectos que temos ao noso redor e que eu penso que teño moita sorte. Mas antes de fechar este segundo acto do vídeo, quería explicarche unha cousiña máis. Os ritos de pasaxe compóñense de rituais de separazón, rituais de transición e rituais de agregazón. Os rituais de separazón chamanse así porque axudan a persoa individual ou a comunidade en conxunto a separarse do estado inicial, separarse dese estado do que parten na mudanza. Por exemplo, para baixalo a terra, dentro dun casamento, que pode ser un rito de pasaxe, os rituais de separación poden ser a despedida de solteire, que axuda a que a persoa se separe dese estatus de solteiría. Dentro do mesmo
mesmo casamento como ritual de pasaxe, tamén temos eses ritos de transición. Os ritos de transición serven precisamente para facer a mudanza, para chegar a ese novo estado. Os ritos de transición son xusto a parte que está no medio e a parte que fai a mudanza en sí. E por último, os ritos de agregación chamanse así porque agregan a comunidade, é dicer, xuntan a toda a comunidade para de algún xeito celebrar ou recoñecer que esa transición aconteceu. Por exemplo, dentro dese casamento, o rito de agregación podería ser a festa posterior, porque é un xeito de celebrar en comunidade e de xuntar a comunidade e de agregar as persoas casadas xa dentro da comunidade con ese novo rol de persoas casadas. Eu decidí dividir este vídeo en 3 actos precisamente por esta estrutura tripartita, esta separación, transición e agregación, porque quero que este vídeo para min sexa un ritual de pasaxe. Quero que este vídeo de algún xeito marque ou acompañe esta transición que estou a facer para esta nova etapa vital e de algún xeito nesta separación do que era antes, nesta transición o que vai ser e nesta agregación, precisamente nesta agregación quero que estexades vos, a miña comunidade, vos que me acompañastes no YouTube cando estaba facendo recomendacións de libros, vos que estivestes aí apoiándome, quero agregarvos de algún xeito nesta nova vida ou nesta nova etapa que estou a comezar. E como ritos de pasaxe, a verdade é que este vídeo está un pouco no medio. É un vídeo que non é dos anteriores, nin se vai parecer exactamente o que quero continuar a facer con este canal de YouTube. Quero que este vídeo sexa caótico, que se cadra sexa un pouco máis lento ou un pouco menos axeitado para o algoritmo, precisamente para deixar que flúa un pouco, que sexa un pouco máis real e que sexa un rito de pasaxe en sí mesmo. Como sexa, terá que ser. Mas non quero adiantarme con iso de os vídeos futuros, así que se vos parece ben, vamos pasar a terceira parte, explico vos todo ali, porque agora tócanos iso de agregación, de agregarnos todes e de retomar este canal do YouTube de algún xeito. Así que vémonos nese terceiro acto. Hoxe día 13 de outubro, luns 13 de outubro, e aínda que os 13 son vistos como días de mala sorte e os luns non son como o mellor día na vida dunha persoa que traballa, sí que quero que me acompañes neste día normal. Porque, aínda que os días 13 sexan vistos como días de má sorte, eu sinto que estou a ter moi boa sorte. Entón, un pouco para contrarrestar. Estou facendo unha torrada de pesto con tomate. Xa levo máis dun mes en Compostela e isto todo que estás a ver agora para min xa é rutina. Almorzar unha fruta, unha tosta, un café ou un té, despois ir traballar. Agora formo parte de Maos, unha cooperativa de innovación social, xunto con Zaira, Xiana e Óscar. O que facemos son proxectos de proximidade. Por exemplo, para que o entendas mellor, levamos o certame Youtubeiras máis de contidos nas redes, facemos algúns roteiros, paseos guiados por Compostela sobre Ruth Matilda Anderson, Emilia Pardo Bazán, as orixes da lingua galega. Tamén deseñamos un proxecto chamado Pontevedra de Escrita, que é un mapa literario da cidade de Pontevedra con roteiros, tamén un web onde podes consultar obras ambientadas na cidade. Eu non che vou contar todo o que facemos polo miúdo porque non é o obxectivo deste vídeo e se tes máis interese podes ir a maos.gal. Aí tes información de todos os proxectos, as cousas que ofrecemos. En fin, que ao acabar de traballar volto para casa, descanso un pouco ou fago algunha cousiña e como. Hoxe tocaba este ensopado super saboroso que é de cabaza, garabanzos, pataca, o caldo tamén leva pementos, tomate, cebola. Eu estou super feliz
feliz porque voltou a temporada de sopas e eu adoro as sopas, sobre todo se veñen acompañadas por unha tosta de pan con manteiga. Iso é fundamental. E unha vez acabei de comer, recollo e lavo todo. Mas agora, como quero que ti tamén sexas parte destes días normais, vou falar un pouco contigo. Non quero falarche de promesas de futuro porque non quero que este canal sexa unha obriga ou unha tarefa. Podo comentarche que a miña intenzón é continuar a falar de diversidade, de cultura, mas non quero forzarme a ter unha periodicidade regular. Se queres saber algo máis concreto, o que podo dizer é que gostaría de comezar a explorar os videoensaios como concepto. Sobre todo, eu o que teño claro é que o que suba aquí a partir de agora quero que sexa algo útil para min e para vos, e non tanto subir cousas simplemente porque xa pasou un tempo determinado desde o anterior vídeo, porque me sinto mal, porque debería subir conteúdo. E outra cousa que teño bastante clara agora mesmo son os meus medos, así que vou deixalos rexistrados. Teño medo a que esta vida de adulto me quede grande. Medo a non ser suficiente no traballo ou a non ser suficiente coa xente que quero. Teño medo a voltar a fecharme en min mesmo e ser hiperproductivo mentres non me cuido nen fago moito caso á xente do meu redor. E tamén teño medo a non topar a motivación para facer novos vídeos, a que este non vos guste ou a facelo simplemente para vos. Teño medo a que isto non faga moito sentido ou que non sirva para nada. Medo a deixar de saber para que o fago ou a deixar de ter para que facelo. Medo a errar, a desmotivarme ou a cair en discursos racionarios, a eses discursos racionarios, a este presente de derrota, de violencia. Teño medo a ser un intenso, un pesado. E teño medo a que esta vida continúe sendo cada vez menos vivível, a que me suban ao lugueiro, a que o odio avance, a que cada vez a xente que quero estexa peor. E tamén a xente que non quero, mas por teima miña e non porque sexan persoas ruíns. Supoño que todos temos moi presentes os nosos medos e que confesar os meus de algún xeito acaba de agregarme neste proceso de pasaxe, este rito de pasaxe convosco. Así que se chegache ata aquí, podes deixar un comentario para saber que continúas comigo nesta nova etapa. Non vou falarche de próximos vídeos, porque se veño aquí non quero que sexa por unha exixencia, nin por un algoritmo. Quero que o desfrutemos e parar de facer ruido, que cando veña aquí sexa porque teño algo que contar. E deixar xa de pedirvos likes e comentarios como exixencia para unha segunda parte. Non me esperedes, mas sabede que voltarei.